O noso espírito de superación levounos a conseguir unha flota moderna, máis segura e competitiva. Houve un desarrollo no ano 65-66 co crédito social pesquero para a renovación da flota. Entón, en esa renovación da flota, os cartos que prestaba o Instituto Social da Marina daquela, pois non chegaban para pagar todo o barco. E aí estaba a Caixa de Aforros da Coruña e Lugo, con Ginés ao frente. E aí se empezou a nacer o desarrollo da flota pesquera. A pesca naquele momento era en barcos de madeira, eran bastante precarios. Lógicamente comodidades poucas, pero bueno, é o que había. Dormíamos todos xuntos, prácticamente 10, andábamos 10, dormíamos todos xuntos, non chamabanlle daquela un rancho, agora chamabanlle camarotas ou... E dormíamos todos xuntos, inclusive o patrón a todo. Xa non tiña o patrón, non tiña nin cama nin no puente. Non se falaba en toda a marea a casa prácticamente, e se falaba era a través dunha costera que, nada, dúas palabras. Home, evolucionou bastante, porque ao principio unha das cousas básicas que nos faltaba ao principio, ainda andando ao bonito xa, era a auga, que non había depuradoras de auga e os barcos estaban limitados moito á auga para botar X días de mar, para ducharse, para lavarse, para todo eso, estaba moi limitada á auga. Empiábamos auga, a pouca que levábamos, cantámosla nunha pota e levámonos uns e outros cunha pota, así que imagínate. Isto cambiou moito para mellor, claro. O barco é unha casa, o único malo que lle vexo é que se move ás veces. Pero non é, logo, non é como se pensa. Hai xente que ven nova, por exemplo, un biólogo veu outro día, «Uá, pero tenéis agua caliente». Non é unha casa, non hai... É unha casa, comes comida quente, recién feita, tes cociñeiro, duchas, baños, hai logo todo, non é... Comodidades hai bastante, ahora por exemplo hai wifi, hai televisión, sabes, camarotes ya non son como de antes, alojamientos, hai bastante comodidade, sabes, en todo en general, non é como antes. Pois, bueno, as melloras dos barcos son notables en comodidades, comunicacións, bueno, en cuestión físicas, pois avanzouse bastante, sistemas hidráulicos, moita máis comodidade ao traballo, os barcos máis seguros. Sí que ha cambiado y eso se ha ido notando también en la misma transformación de los barcos, adecuarse más hacia nosotros, ¿no? Evitando los malos pesos, porque todos estos años ha servido de eso para ir mejorando, ¿no? Evitando accidentes. Os barcos melloraron moito, pero tamén poderían mellorarse moito se cambiaran o tipo de leyes, ao meu sentido de ver, obsoletas que rigen a normativa española, todos os requisitos que che piden para construir un barco. Efectivamente, o astillero veu para Burela que a idea de facer a renovación da flota é que o futuro estaba aí. A flota tiña necesidades moi imperiosas de renovarse, tiña necesidades grandes de implementar novas tecnoloxías, novos materiales, neste caso o aceiro. Hasta o ano 2008, nosotros construímos 150 barcos novos, hasta o momento, hasta hoxe, a día de hoxe, levamos 920 reparacións feitas, pero o 80% desas reparacións son de barcos de pesca.